O fin de curso chega para todo, e tamén para a práctica deportiva intensa das escolas deportivas municipais. Este xoves 21 de xuño, ás 8 da tarde, no pabillón municipal hai unha cita coa clausura, que terá moitas sorpresas. Como a todos os anos, pois o festival de clausura das escolas, no que os rapaces, pois poidan enseñarnos un pouco do traballo que estuveron facendo e aprendendo durante todos estes meses. A que hora vai ser? Pois será ás 8, o xoves 21, ás 8 da tarde, pois no pabellón municipal. Asistirán, como a todos os anos, diversas autoridades, pero o que máis destacada, e lle quero agradecer desde aquí que nos acompañe este ano tamén, pois vai ser Roberto, que recentemente, deu a triste noticia para nós, pero ledos tamén, pois de tilo hai que cerca en Chantada e aprendendo el que sempre está disponible a colaborar con todos os aspectos deportivos con Chantada, pois terémolo outra vez neste festival de clausura. Exhibición, recollida de medallas e momentos de despedida para algúns de a vindeira quenda. Nesta exhibición van a actuar os rapaces de baile, de patinaxe artística. Verdade que as exhibicións noutros deportes como os de raqueta, de balón, baloncesto, pois xa semana tras semana xa asistimos a esas competicións. É un pouco ese traballo. Si, estamos moi contentos porque o equipo de monitores co que contamos nas escolas é moi bon, empatiza moito tanto cos pequenos como a xente maior. Estamos satisfeitos ca tempada que fixemos porque estamos outra vez rondando os 500 inscritos. Nenos e adultos participan do deporte desta maneira e parte deles serán tamén partícipes das actividades do verán. Sí, nesa clausura repartiremos uns folletos no que vai o cronograma da actuación do que é o programa de clausura, pero polo reverso presentaremos un pouco as ideas que estamos perfilando para o verán. Compaxinaremos eso coas súas actividades das piscinas, que tamén vos iremos informando, pero seguiremos tendo deportes no verán, en menor cantidade, pero sí que manteremos unha oferta deportiva. Ao remate das exhibicións, todos os que tomaron parte nas escolas recibirán os seus acreditativos e desta volta tamén diferentes agasallos. Vámoslles a entregar un obsequio para agradecerlles e para que se recorden que practicaran deporte este ano con nós. Non vos vou adiantar o que lle vamos a dar, pero sí que vai ser algo especial, non vai ser nin unha camiseta, nin vai ser unha medalla. Entón, aí a sorpresa é invitálos a todos a que veñan, que lle daremos encantados ese agasallo. E despois tamén dicir que o material que solicitaron para este curso, tanto sean sudadeiras como equipación de fútbol, equipación de básquet ou chándal, poderánse recoller no pabellón en horario de mañá durante esta semana que ven, dende as 11 ata 1. Ou senón, contactando con calquera monitor durante esta semana nas clases, que llo soliciten que lle será entregado. Eso para os máis pequenos. Este ano tamén recuperamos darlle aos maiores unha sudadeira, é dicir, todos os adultos que participaron con nós nas escolas e os maiores tamén, vamos a dar unha sudadeira que pasen a recollela tamén.